Canto tempo acostumas a dedicarlle ao blog o día? Bueno, procuro dedicarlle ao blog, ao meu correo electrónico, ao meu Facebook, a lo menos media hora todos os días, porque tens que contestar os correos electrónicos que che remiten, ver os comentarios que che fan no teu espacio propio, e eu creo que é unha media hora que non cae perdida, sino que che permite ter novos contactos, recibir correos que nunca pensaches en recibir, en definitiva, recoller unha serie de propostas, de suxerencias, recoller un sentir da xente que se comunica contigo a través desta ferramenta, non? Que habitualmente é unha forma de comunicarse diferente a que temos na vida diaria, a que temos cando nos vemos dúas personas e nos decimos cousas, non? Eu creo que esa media hora é importante e ademais creo que xa non se poden dar pasos atrás. É dicir, internet hoxe por hoxe é unha comunidade na cal o conxunto da humanidade se encontra, se atopa e ademais aproveita para facer relacións humanas a parte de outro tipo de relacións, non? De carácter comercial, de carácter económico, comunidades. Eu creo que estamos nun momento no que a rede non sustitúe nunca as relacións humanas tradicionais, pero é unha nova forma de relacionarse e eu creo que a política ten que estar aí precisamente como un servicio aos cidadáns. Por eso sempre defendo que todo representante público, sexa en unha cámara legislativa ou nun órgano executivo, pois teña ese espacio propio para que os cidadáns, se teñen algo de que queixarse ou unha proposta que transmitirlle, pois teñan esa ventana como facelo, non? E aspiro a que no próximo Parlamento de Galicia, pois os 75 deputados e deputadas que saian electos, pois poidan ter ese espacio propio. Por qué? Porque eu creo que teríamos avanzado como país e teríamos avanzado tamén na política galega, facendo máis transparente e facendo posible que os cidadáns teñan unha ventana na que comunicarse co seu representante.